Rematado o 2017, Cambados apura os últimos días como cidade europea do viño en funcións. A vila seguirá en posesión do título ata que Torres Vedras e Alenquer, os municipios portugueses que presentaron candidatura conxunta, recollan a testemuña neste 2018. Fixemos o brindis de despedida pois o 30 de decembro na Torre de San Sadurniño, donde unha convocatoria con todos os veciños e co sector pois para brindar con Espumosos Rías Baixas e tamén para compartir, confraternizar, non? E dar xa pois por finalizado todo o proxecto da Cidade Europea do Viño. Ao longo deste ano, a vila organizou máis das 80 actividades que tiñan previstas no proxecto que lles valeu o nomeamento. O balance foi satisfactorio, pero algunhas destacaron sobre as demais. Por iso, a intención do Concello é mantelas neste 2018. Neste 2018, algunhas das actividades de nova creación que se levaron a cabo ano pasado, pois sí que queremos repetilas, e entre estas actividades, pois o Enobús vai a repetir. Vamos a poñernos a traballar con el pues nestas próximas semanas. Queremos presentalo o antes posible porque queremos darlle difusión e promoción a nivel nacional, en ferias e en diferentes eventos que fagamos. Repetiremos tamén a Festa da Vendimia, o Albariño Canfés, o concerto coa Protectora de Animais de Cambados, o Congreso de Medio Ambiente, que aquí está unha actividade que organizamos a medias coa Concellería de Medio Ambiente do Concello de Cambados e que en principio, sempre en cando a Concelleira tamén este de acordo, a vamos a levar a cabo. E despois a Feira Medieval, que fixemos no mes de agosto, que tuvo moi boa aceptación. Tamén se repetirá o brinde de conmemoración do nomeamento o 4 de novembro e non se desbota converter o de despedida do ano na Torre de San Sadurniño nunha nova tradición en Cambados. Non en van este 2017 deixa un importante legado na vila. Moi satisfeitos, moi contentos porque o balance realmente é moi positivo. Estivemos estes días de Navidad aproveitando que nos visitaron moitas veciñas e veciños e o sector hosteleiro e a verdade é que hai moita satisfacción, están moi contentos. Foi un ano de récord, un ano con un 25% máis de turistas respecto do ano 2016 e despois dentro do punto de vista do sector vinícola, o sector adegueiro tamén está moi esperanzado. Os viticultores agora están vendo como progresivamente, gradualmente o precio do quilo da uva vai incrementándose, hai moita máis demanda de viño, hai moita máis demanda de uva, as bodegas venden máis, venden mellor e, eu creo que toda a promoción que se fixo aquí dentro do Concello de Cambados foi determinante xunto co traballo da denominación de orixe Rías Baixas, que tamén fan ao longo do ano moitísimos eventos e moitísimas actividades de promoción e que entre todo ese traballo e non hai que olvidar o traballo importantísimo das adegas, das 180 adegas. A piques de rematar o seu papel como cidade europea do viño, Cambados xa ten clara a súa seguinte meta: conseguir que a Festa do Albariño sexa considerada de interese turístico internacional. E é un obxectivo que evidentemente dentro do Concello de Cambados para non ser prioritario, pero é un obxectivo que dentro da Mancomunidade dos Salnés tamén o ven con moi bons ollos, porque, como decía antes, sería a primeira festa da comarca en ter este sello internacional. Por lo tanto, centrar todos os esforzos deste 2018 para que, a ver se somos capaces que na vindeira Festa do Albariño, neste vindeiro mes de agosto, xa podamos estrenar ese distintivo. Non será fácil, agora cumplimos xa todos os requisitos, pero estamos elaborando a memoria, estamos facendo a tramitación correspondente e eu creo que se conseguimos ese objetivo, sería unha legislatura redonda en materia de promoción turística e enoturística e, isto é moi importante para tanto o sector turístico como o sector adegueiro.